discurrindo rápido o xogo pola velocidade que colla a pelota, non? Aí estamos vendo a Ronaldo. Cortou a Portugal sobre Ronaldo, que agora incurre en fora de xogo, pero o Barcelona está especialmente pendiente de Guardiola. E ao entrar no terreo de xogo, recibe Ronaldo, perseguido por Ferreira. Aí está Popescu. Ronaldo perdeu Risto Stoichkov. Cari acontecido. Atención a Ronaldo. Lanza gol. Acaba de marcar o Fútbol Club de Barcelona aos 15 minutos. E non podía ser de outra maneira. De novo, o gran protagonista, Ronaldo Luis Nazario, acaba de establecelo 1-0. Primeiro gol do partido, primeiro gol de Ronaldo, que é o 10º na súa conta total da Liga. O contraste, estábamos a ver a un Stoichkov tristón vendo o partido, un home que estivo titular en todos os partidos anteriores que xogou, e Ronaldo aproveita ese balón e bate a Zubizarreta, que ben lle deixa a pelota a Figo, métese entre Engonga e Otero. Ningún dos rematou bastante peor que Ronaldo no gol. Toca precisamente Ronaldo. Giovanni envía para Ronaldo, está en posición correcta Ronaldo. Tira, salvó Zubizarreta. Una potencia enorme. Aí está desbordando Ferreira. E o seu lanzamento, que como este caso van decidindo un partido. Para Figo. Manda cara a Ronaldo. Posición correcta do brasileiro. Atención a Ronaldo. Vai entrar na área. Remata. Gol. Marcou Ronaldo. 35 minutos da primeira metade. Estoupa novamente o Camp Nou. Cada vez que colle unha pelota clara de gol, con metros por diante, é prácticamente insalvable. E decide. Así son os grandes cracks. As ocasións que teñen, aproveitanas. Ronaldo marca o 2-0 no minuto 35. E de novo estarase suscitando a polémica entre afeccionados e técnicos, imagino, de se a Ronaldo hai que marcalo cun dos denominados can de presa, cun dos marcadores Lapa, ou ben hai que marcalo en zonas, en terlle asignado un futbolista concreto, porque a verdade, cando ten liberdade de movimentos, é un xogador que na definición é... Vemos a Ronaldo, parece, toca Pollatos, perde no centro campo, continúa o portugués, envía para Ronaldo, fora, mandou fora Ronaldo no que parecía a ocasión máis clara que aquelas nas que conseguiu marcar na primeira parte. Cando está producindo xa o segundo troco do Valencia, retírase rapidamente Mendieta, entra no seu lugar Escurza, xente fresca. Pero agora está situado atrás Luis Enrique para Ronaldo. Hai fora de xogo. Hai fora de xogo. Está segundo ataco Barcelona. Envía en profundidade para Ronaldo. Tira Ronaldo. Sacou Zubizarreta, córner. Pode desequilibrar. Outra vez o protagonista Ronaldo. Pero outra vez Pollatos. O Valencia trata de xogar o primeiro toque. Perdeu o balón. Métese Ronaldo. Trata de chegar Ronaldo. Lanza. Gol. Que golazo acaba de marcar Ronaldo. Impresionante o que acaba de fazer de novo Ronaldo. E xurden os panos brancos no Camp Nou. 29 minutos e algúns segundos e Ronaldo outra vez acaba de desequilibrar. É realmente magnífico o xogador brasileiro. Vexan con que potencia se mete, como se vai de todos os defensas que lle saen o paso. Entre Otero e Escurza non lle fan falta, non o derruban e prodúcese unha situación prácticamente idéntica a do primeiro gol.
non cometen falta os xogadores do Valencia. E Ronaldo chega diante de Zubizarreta e bateo con ese lanzamento cruzado. Cando toca Ronaldo, perde o balón, controla o Barcelona. Ronaldo e chegou Sergi con Ronaldo. Ronaldo envía para De la Peña. 3-2, os 3 goles de Ronaldo e os 2 do Valencia conseguidos por Ferreira e por Carpín.